Mira cómo mueve la patita. ¿Cómo se llama? Martín Candal, o remate é bo, pero reparade na celebración, O paso de baile é criminal. Mira, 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 por favor. É moi Fortnite o tema, Xa todo o equipo, nada máis acabar o partido, todo stickers, gifs. A verdade é que se me foi a cabeza, pero que tiña que liberar a tensión de todo o que levábamos atrás, os 85 minutos do partido que estaba sendo moi igualado, a verdade. Ese gol nos daba vida, nos daba vida. O meu primer partido de Modestos foi en primeira regional e foi contra o Laracha de Pape. E claro, primeiro partido de Modestos contra Pape, eso xa é o máximo do máximo. E a partir Eso é un máster avanzado. Crees que ti xa estás preparado para dar o salto a terceira ou non? Eso creo que é o fútbol o que ten que decidir. A min encantaríame xogar no Miño na terceira e creo que é un dos meus soños. Sí, pero un somociñas ou así, non? Se non dades ascendido. Está ben o discurso, pero digo.